Gracias, presidenta. Buenas tardes, señorías. Gracias, señor Méndez Robeu, por a interpelación. Falamos fai, creo, menos dun mes sobre este tema e hai algunhas novedades que gusto comentar. E as novedades son, unha parte non unha novedade, o apoio deste Goberno sigue sendo unha prioridade para nós mellorar a competitividade da Alcoa e tamén a nosa aposta continua por a eficiencia enerxética e o respeto do medio ambiente. Ustedes saben moi ben, porque aquí temos falado moitas veces, a preocupación deste Goberno non só por a empresa Alcoa, que efectivamente é estratégica, sino por todas as empresas que están pasando dificultades e, sobre todo, aquelas que teñen plantexado expedientes de regulación de empleo. E, efectivamente, Alcoa é unha desas empresas. Debemos de ter claro que a esa decisión, ese ERE plantexado a principios do mes pasado, afecta só a planta de Alcoa da Coruña e esperamos, se así neste momento ten carácter temporal. E xa dixen aquí, neste Parlamento, que probablemente esa realidad que é a menos mala en este momento teña sido conquerida por acción decidida do presidente da Xunta de Galicia, porque en un determinado momento, probablemente, sin esa acción decidida, a situación sería máis grave. Usted explicou moi ben cuáles son as razones por as cuales Alcoa plantexa esa situación. Plantexa por a situación de crise e a reducción do precio, efectivamente, do aluminio. E usted, na súa interpelación, fala de outros elementos que, desde o meu punto de vista, están ben plantexados, pero tamén, en algún caso, hai algunha afirmación preocupante. Usted fala do custo de enerxía, efectivamente, fala que hai que actuar en relación aos custos regulados e, concretamente, fala das primas ao réxime especial. Señala na súa interpelación, efectivamente, como lle digo, me parece acertada, me parece un plantexamento correcto, moitos aspectos relativos ao coste de enerxía, pero tamén usted debe reconocer que ninguno destes aspectos ten de agora, ven de fai moito tempo. E, polo tanto, é evidente que cualquier cosa se podía haber feito desde o Goberno Central nos últimos 8 anos a este respecto. Pero non quero entrar en esa dinámica, sino que lle quero decir, señor Méndez Romeu, que efectivamente esta Consellería, este Goberno, sabe que Alcoa é unha empresa estratégica. E temos loitado moito, temos moi presente esta situación ao largo desta legislatura. Usted pasou, como así de pasada, de 2 convenios importantes que temos asignado con esta empresa para a súa mellora de eficiencia enerxética e como consecuencia deso para que esas plantas sean máis competitivas. Eu vou a repetilos. O primer convenio foi en 16 de novembro de 2009, concretamente para a planta de San Cibrao, a que ten máis empregados, para dotala dunha infraestructura gasística de autoabastecemento da planta. Estaba previsto naquel momento a mobilización de 2,6 millóns de euros, eu digo estaba previsto porque isto xa é unha realidade. Esa previsión se cumpliu e foi unha realidade. E se fixo para substituir o fuel oil por gas natural na planta de aluminio do complexo de Alcoa. Isto, como usted ben explicaba, atinse a planta na parte de aluminio primario e tamén, por suposto, a todos os servicios comuns que se ven beneficiados por o traballo desta planta. Gracias a esta actuación, ademais, algo que usted non comentou, a Xunta de Galicia axudou algo que estou seguro que a usted lle satisface especialmente. Evitamos a emisión de 20.000 toneladas de CO2 á atmósfera. Por lo tanto, é indiscutible que con ese convenio estamos axudando a competitividade e ao desenvolvemento de medidas que melloran a competitividade, como digo, desa planta. Por outra parte, ademais, creo que é importante señalar que esta posta en marcha deste proxecto gasístico foi determinante e tamén creo que é importante destacar o inicio da tramitación do gasoducto da Mariña. O seguinte acordo é máis recente, do Consello da Xunta do xoves 22. E ali tamén se autorizou a asignatura de outro convenio de colaboración para outro proxecto de gasificación, neste caso na planta da Coruña. Esta situación, neste caso concreto, supoñía a mobilización de 1,5 millóns de euros, polo que, sumados as dúas cousas, levamos máis de 4 millóns de euros investidos para a sustitución do actual combustible fuel oil por gas nas plantas da Coruña. Perdón, de Alcoa, nas dúas plantas de Alcoa. Por lo tanto, é evidente que estamos axudando a mellorar os procesos productivos e incrementando os aforros para efectivamente ir na liña do que usted nos dice, de que esa planta sea competitiva. E, ademais, axudando a disminuir en un 26% as emisiones destas plantas, que usted sabe moi ben, son grandes emisoras. A Xunta é ambiciosa no plan gasístico. Por qué?
Porque usted fala de grandes consumidores e non hai ningún gran consumidor que en este momento teña o calor como fonte primaria para os seus procesos que non teña que pensar no gas como principal fonte de enerxía. Estas son iniciativas concretas dentro de toda a estrategia global que non só para Alcoa, sino para outras plantas, consumidores, digo, de infraestructuras para uso de gas natural. Pero mire, ten razón, en este momento hai un debate importante no sector eléctrico español que afecta a Alcoa. O Ministerio de Industria, en miña opinión con buen criterio, pero seguramente por necesidade, propúxose reducir o déficit de tarifa que, como ustedes saben, son 24.000 millóns de euros contraídos con as empresas eléctricas. E usted sabe moi ben que isto é unha herencia recibida que hai que pechar, que hai que resolver. En este debate, efectivamente, se está falando dos capítulos de interrumpibilidade e de potencia que actualmente recibe a grande industria. Esos dos capítulos aproximadamente suman 1.400 millóns de euros que o Ministerio pretende aforrar. O Ministerio entende que en este momento de caída de enerxía, de consumo, perdón, de enerxía eléctrica, a caída de 1,2% no 2011, manter unha retribución á interrumpabilidade que está diseñada para compensar as grandes industrias consumidoras de enerxía a cambio de poder dispor do seu potencial eléctrico en caso de necesidade, perdeu sentido. O Ministerio concretamente cifra en 600 millóns de euros a cantidade destinada ao concepto de interrumpibilidade. E, ademais, hai outros 700 millóns de euros que as grandes consumidoras reciben en pagamentos por potencia, en previsión tamén da necesidade de utilización dos picos en picos de demanda da súa enerxía. Evidentemente, o Ministerio pretende sacar adiante, o que o Ministerio quere sacar adiante, evidentemente está apoiado por as grandes empresas eléctricas. E, obviamente, as empresas afectadas non están de acordo. En este caso está Alcoa. Alcoa explica que a supresión desta remuneración supón unha seria amenaza para a competitividade. E usted me pregunta que pensa a Xunta a ese respecto. Pois mire, temos as cosas moi claras, temos un criterio moi claro. A factura eléctrica de Alcoa está basicamente composta de tres partes. O precio a pagar por a electricidade consumida contratada con as empresas eléctricas, os peaxes de acceso e o seguro de interrumpibilidade. O importante é que a suma desos tres elementos presente un precio competitivo, de tal forma que se elimina o seguro de interrumpabilidade, os peaxes deben de baixar ou os contratos de bilaterais con as compañías eléctricas deberán de mellorarse. O que a Xunta non vai admitir, repito, non admitirá, é que se elimine a interrumpibilidade e non se faga nada máis, porque efectivamente entonces teníamos un problema e non queremos poñer ningún problema á competitividade de Alcoa. Usted me preguntará, entón, como se pode facer? Pois, desde o noso punto de vista, se poden baixar os peaxes que paga Alcoa. Eu lle contesto con algo moi claro desde a Consellería de Economía e Industria, que o peaxe de Alcoa só exclusivamente contemple o precio pola utilización da rede de alta tensión da cal se alimenta. O sexa, que esos peaxes non contemplen nin as primas aos renovables, nin os custes de operador do sistema, nin custes de distribución. Só unha peaxe que debe, en puridade, ser o pagamento pola utilización da infraestructura, neste caso, na rede de alta tensión. Esta é unha proposta clara e concreta, e creemos que é plenamente compatible con a posición do Ministerio, porque realmente non consideramos que Alcoa poda interromper ou se poda interromper a suministro de enerxía para que Alcoa pare. Por esta razón, desde o noso punto de vista, é compatible e ten sentido sustituir a interrumpibilidade porque en este momento carece de fundamento. Sí, é posible, pero o Ministerio, desde logo, está obligado e, sin duda, ten que facelo, a facer os elementos necesarios, os axustes necesarios nos tres elementos que forman a factura eléctrica dos grandes consumidores, porque, senón, efectivamente, as empresas serán menos competitivas. Esta é a posición da Consellería de Industria. Esta é a posición que, por escrito, adiantándonos ao problema, temos explicado, por escrito, repito, ao Ministerio de Industria a primeiros de ano 2012. Estamos especialmente preocupados por Alcoa, e, en ese sentido, en ese escrito identificábamos 5 puntos fundamentais que son os que señalei hasta ahora. Renegociación, apoio á renegociación dos contratos actuais, vixentes a 31 de 12 de 2012, nova regulación do acceso aos peaxes
que teñen que satisfacer os grandes consumidores, conseguir fórmulas de exención de evolución dos impostos de cargas que pagan estas grandes empresas, por suposto vixilar o impacto de CO2 e ter moi en conta o efecto da sustitución, da suspensión da interrumpibilidade. Vaya rematando, conselleiro, por favor. Estos son os asuntos que temos plantexado ao Goberno, ao Ministerio, e vamos a seguir con esta reclamación porque, efectivamente, Alcoa ten que seguir producindo aquí en Galicia. Moitísimas gracias. Moitas gracias. Parlamentario Popular, señor Balseiro. Gracias, señor presidente, señoras diputadas, señores diputados, señores conselleiros. Señor conselleiro, a verdade é que despois de escoitalo a vostede na tribuna do Parlamento hai un dato que é certo e que é ineludible, non? Que existe un goberno comprometido con Alcoa, que existe un goberno que apoia a Alcoa, que apoia tamén os sectores e as industrias estratégicas de Galicia e que ese é o actual goberno da Xunta de Galicia. É certo que o vemos a diario, vémolo como xa deu vostede aquí datos despois dos consellos da Xunta, que é onde se toman as decisións, e eu creo que tamén así o saben e así o recoñecen e así o sinten as propias empresas e os seus traballadores na nosa comunidade autónoma. E esta non é unha opinión deste diputado, senón é unha constatación de un feito ante unha situación de crisis, que efectivamente hai que reconocela para depois poder atallala, de crisis sin precedentes, que outros negaron no seu momento e polo cual xa negaron, fixeron pouco ou nada puideron facer por solucionarlo. Quer dicir que o Goberno de Galicia, co seu presidente ao frente, con vostede, co seu equipo, traballan a diario e traballan en apoio á competitividade do futuro e da continuidade da nosa industria estratégica e, lógicamente, dentro desa industria está Alcoa Coruña e está Alcoa San Ciprián. E se alguén sabe da importancia estratégica que para Galicia ten unha empresa como Alcoa, este é este diputado que lle está a falar. E vou dicir por qué. Señorías, Alcoa é a principal fonte de traballo da Mariña lucense onde este diputado ten a súa residencia. Representa o 30% do Produto Interior Bruto do conxunto da provincia de Lugo. É a actividade que sostén a imensa maioría do emprego, da economía, do futuro das comarcas da costa lucense. É a principal motor económico, laboral e social da Mariña desde fai 28 anos que iniciou as súas operacións en este enclave. Polo cual, falamos, e aquí xa se explicou, dunha compañía que dispón de 200 de traballo, na Coruña con 536 empregos directos e 104 en empresas auxiliares, en San Ciprián con 1.372 empregos directos, algo menos que dixo o señor Romeu, e máis de 500 traballadores de empresas auxiliares. Polo tanto, se alguén consciente do significado desta compañía, comprometido ca súa continuidade, disposto a presentar a batalla ali donde corresponda, este é o Goberno de Galicia. E, despois de escoitala vostede, a verdade é que así tamén se demostra. E isto digo porque moitos destes problemas, señor conselleiro, moitos destes problemas que amenazan a empresa en este momento, non se terían producido se as forzas do bipartito, que hoxe tanto reclaman, fixeran os seus deberes cando tuveron a oportunidade de facelo. Porque, señores da oposición, vostedes non fai tanto tempo que foron integrantes dun goberno da Xunta aquí e dun goberno en Madrid. Unhos eran integrantes e outros apoiaban ese goberno. A primeira pregunta que lles facemos nós, que houbera pasado, digo eu, canto teríamos avanzado, no caso de Alcoa, en materia de reducción de costes, se houberan impulsado a gasificación de Galicia en vez de renletizala. Falamos, como dixo vostede, dos gasaductos, como pode ser os da Mariña lucense, ou tamén das plantas de distribución de gasística. A segunda pregunta, canto teríamos gañado ou canto terían gañado os grandes consumidores de enerxía eléctrica se tuveran traballado na reducción do déficit eléctrico tarifario e non contribuíran a disparar. Porque, efectivamente, cando o Partido Socialista deixou a responsabilidade do goberno, en España contábamos con un déficit tarifario acumulado, como ben se dixo aquí, de 24.000 millóns de euros. Pero no ano 2004, cando o Partido Popular deixou o goberno
e José Luís Rodríguez Zapatero chegou a Moncloa, o déficit tarifario eléctrico era de 1.499 millóns de euros. É dicir, despois de 8 anos, co Partido Socialista no goberno, coa complicidade dun bloque nacionalista galego que na maioría das veces apoiou os presupostos durante unha boa parte deses 8 anos, os orzamentos en este tema de electricidade multiplicáronse por 17 o déficit tarifario. Esa é a situación na que nos encontramos en este momento. E no medio que houve unha política enerxética cargada de ideoloxía, pero falta de realismo económico, iso é o que nos encontramos. E con sinceridade, eu aquí faría unha pregunta. Daquela non pensaba o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego que con estas desfeitas que aquí acabamos de poñer na tribuna deste Parlamento poderían perxudicar a Alcoa ou outras empresas de grandes consumidores eléctricos. Porque de habelo pensado antes, seguro que moito teríamos avanzado neste momento, seguro que moito teríamos solucionado neste momento e probablemente todos os esforzos que estamos en este momento dedicando a solucionar este problema, pois podíamos haber solucionado a outras cousas. Pero é certo que temos que falar de futuro, como ben falou vostede na tribuna do Parlamento. E é algo que seguro coincidirá o Goberno e tamén seguro que coincidirá a oposición en esta cousa, que é preciso un apoio firme e decidido ás industrias estratégicas de Galicia, nas cuales está Alcoa na Coruña e Alcoa en San Ciprián. E ese apoio se está a dar en este momento. E ese apoio está capitaneando a propio Goberno de Galicia e a propia Xunta de Galicia. E tamén coincidiremos en que os retos de futuro da empresa Alcoa en Galicia pasan por moito do que dixo vostede aquí. Pasan pola renegociación dos contratos actuais vixentes hasta o 31 de decembro do ano 2012, pasan por desenvolver unha nova regulación dos accesos e peaxes, como ben dixo vostede aquí, a satisfacer polos grandes consumidores eléctricos, polo incremento da interrumpibilidade e polo tratamento do impacto do CO2, e todos estes ámbitos se están a traballar desde a Xunta de Galicia e está a traballar, como ben dixo vostede, o actual Goberno de Galicia. Por cual a Xunta de Galicia está a traballar ca empresa, a Xunta de Galicia está a traballar cando traballa ca empresa cos traballadores. E a Xunta de Galicia, como ben dixo vostede aquí, tamén está a traballar co Goberno Central, que ten competencias en moitos ámbitos deso, para tratar de eliminar as cousas que determinaron a situación, por exemplo, que se dá ou que se deu en Alcoa na Coruña. Está traballando tamén, concretamente, no diseño dunha nova política enerxética que garanta a competitividade desta empresa, non só en Galicia, senón en Galicia e tamén en España. E tamén é certo que desde a súa consellería se ven traballando na mellora tecnolóxica tanto de Alcoa, tanto na Coruña, como en San Ciprián. Polo cual, vostedes coñecen tamén, ou deberán conocer, as negociacións que ten levado a Consellería de Industria co Ministerio de Industria, e así o dixo o señor conselleiro, tamén para que o gasoduto da Mariña Lucense sexa, en este momento, ou vai a ser unha realidade. Ten conseguido que no borrador de planificación estatal dos sectores de gas e de electricidade para o período 2012-2020 se contemple. E tamén é certo, e vostede o dixo aquí tamén, que o 12 de xullo de 2011 o apoio da Xunta de Galicia ao proxecto de gasística da Alcoa lograba desbloquear, señor conselleiro, desbloquear a construción dese gasoduto cun mobilizado de máis de 2,6 millóns de euros. E o pasado xoves tamén o Consello da Xunta daba conta do apoio á factoría da Alcoa da Coruña cun proxecto de gasificación a prol de eficiencia enerxética tamén con 1,4 millóns de euros. Por iso que, sin lugar a dúbidas, señorías, apoiar a Alcoa supón apoiar a miles de traballadores desta empresa, tanto na Coruña como en San Ciprián. Supón apoiar a miles de galegos, a miles de familias galegos, de galegos e de galegas, tanto na factoría da Alcoa na Coruña como na factoría da Alcoa de San Ciprián. E tamén é certo que no mes de xaneiro, concretamente o 10 do 1 do 2012, era o propio presidente, como vostede dixo aquí, quen remitía unha carta ao Ministerio de Industria, ao Ministro de Industria, e nela reclamaba que trate co máximo interés a situación da empresa Alcoa en Galicia e reclamaba do Goberno do Estado que adoptara as medidas precisas para que a multinacional do aluminio manteña como mínimo os niveis de emprego da actualidade. E hoxe sabemos, ademais, que
está a traballar en este sentido. Polo cual, hai un goberno que está traballando na defensa da continuidade dos postos de traballo, que é realmente o que lle preocupa, polo menos ao Grupo Parlamentario Popular, que é o maioritario desta Cámara. Hai un goberno que está traballando na defensa da continuidade destas empresas e de centos e de miles de empresas de Galicia nos momentos que estamos a vivir, que son uns momentos moi difíciles, e que non vamos a negar a realidade que estamos a vivir, non vamos a negar a realidade da crisis, pero hoxe sí hai un goberno aliado con esta situación. E agora a pregunta é se temos unha oposición que se resina, que emprega todo isto como arma política, ou, pola contra, se vamos a ter unha oposición que colabore. Esa é a pregunta que cabe aquí. Porque pódese colaborar, non serando alarmismo nin infundado. E é certo, termino, señor presidente, e é certo que temos problemas serios que resolver. Pero, señor conselleiro, no goberno hai problemas serios que resolver. Pero, sin lugar a dúdas, con vostede ao frente, co presidente da Xunta de Galicia, e con este goberno postos de exemplo, e con moita seriedade, e moita vontade, probablemente estes problemas se van a resolver. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Balseiro. Para pechar o debate, o conselleiro de Economía e Industria. Buenas tardes outra vez. Muchísimas gracias, señor Romeu, por o seu tono. Vemos que estamos básicamente de acordo, pero quero comentar unha cousa ao señor Branco. Probablemente as cousas máis motivadoras que teño é o desprecio con que usted me trata habitualmente, non? Pero probablemente ese desprecio, o peor desprecio que se pode dar é cando non falta a verdade. E usted entregou naquel momento, porque usted lle molestou que entregar un papel, entregou un papel sobre o rexistro de pregnaciones cortado. Se hubiera entregado o boletín oficial do Estado completo naquel momento, cualquiera dos parlamentarios podía comprobar que había unha serie de condiciones para que naquel día, naquela data, os megavatios pudieran ser preregistrados. En ese día, en esa data, ninguna das condicións que estaban en o boletín oficial de Estado eran cumplidos por os megavatios do concurso eólico do bipartito. Por lo tanto, eso é unha realidade. E, además, efectivamente, na disposición transitoria, exactamente dice: dispondrán de un período de 30 días naturales a contar desde o día de entrada do vigor do presente decreto para registrar esos megavatios que tiñan unas determinadas condiciones de prerregistro. Pero, bueno, eso é así e que lle vamos a facer? Señor Méndez Romeu, efectivamente temos un problema importante con unha planta estratégica para Galicia. Eu quero dicirlle que pode estar seguro que a Consellería de Economía e Industria deste Goberno ten as ideas bastante claras no mundo eléctrico. E nós temos feito as nosas alegacións á Comisión Nacional de Enerxía. Sabe usted que o Ministerio pediu á Comisión Nacional de Enerxía unha serie de ideas para cubrir o déficit tarifario. Non vou a entrar en este tema outra vez, pero quero darlle algunhas ideas importantes desde o noso punto de vista que poderían axudar a que Alcoa fuera máis competitiva. Por exemplo, a derogación do Real Decreto 134/2010, polo que se establecen retribucións por garantía de suministro con o fin de promover o carbón nacional. Unha idea, como usted sabe, do goberno socialista. Esta medida incrementa o prezo da electricidade non só ás empresas, sino a economías familiares e fai que perdan competitividade. Esta decisión costou 850 millóns de euros, ademais de 409.000 toneladas de CO2 á atmósfera. Unha segunda proposta é revisar, efectivamente, como temos proposto, o réxime retributivo das instalaciones acollidas ao réxime especial. Hai que garantizar unha rendibilidade adecuada, pero non sobre retribucións, a determinadas enerxías, por exemplo, a termosolar, que foi gran parte do déficit de tarifa, como usted ben sabe, foi por a dejadez do goberno anterior para deixar crecer unha enerxía que non estaba en un punto de crecimento, en un punto de madurez da súa curva de aprendizaxe. A terceira, é necesario, desde o noso punto de vista, unha retribución da distribución, moi importante en este momento, baseada en criterios de eficiencia económica e eficiencia técnica.
temos que ter un obxectivo, que as infraestructuras eléctricas sean competitivas e sean de calidade. E, polo tanto, temos que retribuir as compañías distribuidoras tendo en conta os costos en que incurran realmente, incentivando a mellora da calidade e tamén a reducción da perda na rede. E unha proposta importante da Consellería de Economía e Industria que ten sido feita á Comisión Nacional de Enerxía e ao Ministerio de Industria é a creación de novas tarifas de acceso a alta tensión. Desde o noso punto de vista, isto é especialmente importante. É necesario asignar a cada tipoloxía de usuario, neste caso o Alcoa, os custos reais que supoen ao sistema. Na actualidade, o sistema de transporte e distribución de enerxía eléctrica en España non contempla tarifas específicas, como debe saber, para tensións superiores a 200 kW, ou 200 kW, 220 kW ou 400 kW. Por eso é necesario que se definan tarifas específicas para estas tensións. Isto beneficiaría de forma directa a Alcoa. E, por último, é necesario a estabilidade tarifaria dos peaxes de acceso. As infraestructuras de transporte teñen unha vida superior aos 40 anos, polo que é incomprensible, desde o noso punto de vista, que se produzcan trimestral ou semestralmente importantes fluctuacións nestas tarifas. Se deben analizar e xustificar os criterios de reparto das tarifas de acceso por todos, tendo en conta todos os costes alleos ao propio servicio. Por lo tanto, como usted pode comprobar, a Xunta ten feito os seus deberes, ten as ideas claras. Evidentemente, estamos especialmente preocupados por Alcoa, por o futuro dos seus empregados e das familias desos empregados, e tratamos de conquerir entre todos un futuro adecuado para esa compañía para que siga traballando na Coruña e San Cibrao. Moitísimas gracias. Moitas gracias.